As confrarías da Ría de Arousa piden unha reunión co Conselleiro do Mar para tratar o libre marisqueo. Os patróns maiores presentan unha fronte común para mellorar esta actividade que está a vivir épocas moi complicadas na ría. Os últimos anos non están a ser nada positivos para o libre marisqueo. Así o afirma o sector na Ría de Arousa, que veu como este ano a campaña suspendíase pola escaseza de marisco nos bancos marisqueiros. Nestes momentos, en Rianxo non hai constancia de que se estea a traballar para rexenerar os bancos, polo que a vindeira campaña do libre volve a perigar. Eu penso que está parada. Realmente non sabemos como está a situación do libre marisqueo, sabemos que a Consellería no seu día comprometeuse a facer unhas regeneracións nos 3 bancos máis importantes, non sabemos se realmente, só sabemos por prensa que se mentaron 40.000 unidades de cría, que me parece ridículo eso, para os mariñeiros que se traballan no libre, a día de hoxe non sabemos que actuacións se fixeron máis sobre o libre marisqueo, que é algo que estamos demandando. Pedimos unha reunión co novo conselleiro, todos os patronos da ría, non temos contestación por ahora, esperemos que nos atendan canto antes, porque a apertura do libre está aí á volta da esquina, temos que saber como vai ser a situación do libre marisqueo a estas alturas, para explicarlle á xente tamén. E afirma que dende o Pósito non teñen coñecemento de que se desenvolverán máis actuacións, uns traballos que se precisan nos bancos, sobre todo nos que máis se traballa, como Buido, Cabío e os lombos do Ulla. Si que hai un compromiso no seu día, cando foi un cierre polo tema de regeneración para os mariñeiros, e incluso tuveron axudas que a día de hoxe ainda as cobraron, que me parece penoso que a día de hoxe ainda a xente este esperando unhas axudas que eran de febrero, pareceme penoso, non sei de que vai vivir a xente, pero bueno, deixémolo aí. Na súa época, eles comprometeronse a facer unha regeneración como Dios manda dos 3 bancos. Está como estaba. O patrón maior de Rianxo apunta que hai consenso entre os dirixentes dos pósitos da Ría de Arousa para traballar todos na mesma dirección e recuperar o libre marisqueo. Xa tivemos 2 reunións, todas as cofradías. Un dos primeiros puntos era que Rañeiros deixara o plan, que ninguna cofradía o collera. A nosa idea é que a Consellería asuma a súa responsabilidade xunto cas cofradías. Non queremos tampouco esconder a cabeza e pasar toda a responsabilidade á Consellería. Nós tamén traballamos do mar e temos que ter a nosa parte de responsabilidade sobre eso, pero queremos que a Consellería estea aí e que tamén tome cartas no asunto, que sea ela a que gestione con nós por atrás. Ese é un consenso que temos todos claro, eu penso que é a mellor forma para involucrar tamén un pouco a Consellería, as sabiendas de que de cara ás cofradías o tema de vigilancia, o tema de regeneración é inviable para 3 bancos tan grandes como son eses. Polo que agora agardan esa reunión co Conselleiro do Mar, Alfonso Villares, para seguir avanzando no proceso o antes posible. O consenso chega agora tras varios anos sen ter un entendemento necesario entre as confrarías. Tiñamos unhas ideas diferentes todos, pensábase de que si éramos capaces a solventar o problema que estábamos tendo xa antes, que era a mesma situación que temos agora, pero estamos vendo que 2 cofradías, como era Rianxo e Puebla, no seu día, unha das propostas que se fixeran foi que dábamoslle 2 anos de plazo. En caso de que en 2 anos non se lle vira melloría ao tema do libre marisqueo, había que buscar outra solución. Pasaron xa máis de 2 anos, nós no seu día xa dimitimos de Rañeiros, que a idea esa que propuxéramos desde un principio, que dábamos eses 2 anos de plazo para ver se había unha melloría, non se veu, e incluso ahora Rianxo foi que andou o primer paso de reunir a todos, para falar con todos, e empezar a tomar unhas decisións acordes polo ben de todos os mariñeiros, porque ao final o que ben dixen na reunión é que temos que deixar todos as nosas diferencias á parte e mirar polo ben dos mariñeiros, porque senón isto baixanos a todos. Que sinala que é indispensable traballar para reverter a situación na que se encontra a ría e poder manter a actividade co libre marisqueo, pero xestionado doutra maneira. Polo ben dos mariñeiros, porque isto baixanos a todos e desaparece. No seu día hubo un consenso, non na maioría, pero si hubo un consenso, e foi só máis fácil dividilo. Había 9 cofradías que queríamos un reparto, e había 3 que non. O consenso era 9 cofradías contra 3, porque se tomou a decisión de darlle esas 3 a palabra e a veracidade do que eles querían. Que aí está, o problema é sempre botárnoslo a culpa dos patróns, ao final somos uns títeres. Quen tomou a decisión aí foi a Consellería, non foron os patróns maiores, porque había 9 cofradías que querían un reparto, sabemos que o reparto é moi difícil, pero é cuestión de sentarse, e volver a sentarse, e se fai falta 20 veces ou 50 veces sentarnos, e falalo.
Eso foi no seu día. A día de hoxe o que queremos é que se recuperen os bancos e traballalo en colaboración con todos. Agora as confrarías están todas de acordo, algo que agardan sirva para recuperar os bancos marisqueiros e o libre na Ría de Arousa.